Moi boas, como vai esa resaca da pedazo manifestación que tivemos onte? Eu ainda estou co subidón que me deu ver a tantos e tantas docentes loitando polos seus dereitos. Conto, vos resulta que onte mandaron unha mensaxe de WhatsApp que dicía: Pablo, tes que ver este vídeo da TVG sobre a manifestación. Como onte estaba moi canso e tiña cero ganas de ver un vídeo de Telerueda, dixen, pois eu veré mañá. E nada, aproveitando que o vou ver agora, vou estrear unha nova sección da canle que se vai chamar Reaccionando Ando. Non sei o que vai durar, igual só ten este vídeo, pero é o que hai. Así que a pola intro e polo vídeo. Bueno, aquí está o vídeo. Estou hasta nervioso. Voulle dar a play a ver que me espera. O sindicato CIGA convocou esta mañá unha manifestación en Santiago polos recortes no ensino público. Empezamos ben, de momento non dixo ninguna mentira e está moi serio, que é como se debe estar cando se fala de ensino público. Unha semana despois de comezar o curso... A ver, como que unha semana despois de empezar o curso? Que pasa? Que empezamos o 8 de setembro? Claro, xa entendo, é que a primeira semana de setembro os docentes estamos aínda gozando dos nosos 3 meses de vacacións. Os profesores piden unha reducción de horarios e que se... Isto xa parece unha broma, é dicir, estamos pedindo reducir horario, é dicir, estamos pedindo traballar menos. Nin de coña, só pedimos o que é noso, o que nos roubaron, o que tiñamos 18 horas en secundaria e 21 horas en primaria. Nin máis nin menos, porque o noso horario laboral semanal é de 37 horas e media, e porque nos reduzan o horario lectivo, non vai deixar de ser de 37 horas e media. Simplemente, coa reducción do horario lectivo que se pretende é unha mellor reorganización do noso horario para poder atender precisamente mellor o alumnado. Basta xa de desprestixarnos e de trasladarlle á sociedade que o único que queremos é traballar menos cando non é así. Os afiliados do sindicato CIGA percorren as rúas principais da cidade... Esta sí que é boa. Os afiliados, só os afiliados da CIGA. Ese que vedes na imaxe no carriño, aínda lle axudei eu a facer o CADP en xuño. Con pancartas pedindo recuperar os seus dereitos. E xa está, resumen, unha manifestación que durou horas en 15 segundos de vídeo poñendo encima planos nos que aparece pouquísima xente para dar a sensación de que éramos 4 gatos. Isto apréndeno no primeiro capítulo do manual de manipulación burda. E claro, isto non pode deixar así que teño vos que poñer un vídeo brevísimo de 30 segundos onde ides ver realmente a xente que había, tendo en conta que o vídeo está acelerado en por 20. Seguimos logo, que pensei que acabara xa, pero ainda continúa o vídeo. A CIGA falou esta mañá o conselleiro de Educación, Me Román cago Rodríguez. na vida, vai falar Román, eu pensei que falaría, por exemplo, Laura Arroxo, secretaria nacional da CIGA Ensino, do sindicato que convoca as mobilizacións, pero non, fala o conselleiro. Continúa traballando na mellora do ensino e destacou que este ano hai máis profesores e menos alumnos, polo que o número de alumnos por clase é menor. Estamos ante unha manifestación promovida por un sindicato, por o Sindicato Nacional. Moi boa esta tamén, Resulta que cando falan, por exemplo, do suposto acordo de melloras, asinárono 3 sindicatos, 3. Pero claro, esta movilización só foi convocada por un sindicato. Sabedes que pasa con isto? Que quen convoca as movilizacións, isto vai doer, é o sindicato maioritario do ensino público galego, a CIGA Ensino. Dito de outra maneira, é o sindicato que maioritariamente o profesorado galego apoiou nas eleccións sindicais. A lista CIGA, que dende o primeiro momento puxo como unha liña estratégica o fomento da confrontación. Nós estamos traballando para mellorar o sistema educativo. En este curso, con menos estudantes, con menos alumnos, vamos ter máis profesores. Temos xa a propaganda de sempre, ratios profesor-alumno do conxunto de España, e en todos os informes... Vivan os informes! E que do sistema, Galicia sempre sale ben parada. Acabades de ver como nos despreza a Consello de Educación, como nos desprezan os medios de comunicación. Non é algo novo, non nos debe sorprender, pero sí que é hora de dicir basta. É de dicir ata aquí. É hora de que recoñezan como é debido a nosa labor docente e de que se melloren as nosas condicións laborais. Así que, fronte a este desprezo, o que debemos facer é, o día 25 de setembro, acudir masivamente á folga convocada e, ademais, ir todos e todas á manifestación que vai ter lugar en Santiago de Compostela ás 12 da mañá. Temos que deixarle claro á Consellaría que se non nos escoita, seguiremos loitando xuntos e xuntas para recuperar os nosos dereitos laborais. It's so hard.